Bares e restaurantes prepáranse para a nova normalidade na que deberá primar a distancia social. O sector da hostalaría teñe que facer fronte a un gran desafío coa incorporación de elementos de seguridade para previr contaxios. Esta mañá en Pontevedra presentaron a primeira mampara de protección co logotipo de Pontelovers, a plataforma que busca reactivar a economía da cidade. Está instalada no Cafetín. Pelear un poco por adaptarnos al cliente y darle la seguridad, porque bueno, sí que es cierto que necesitamos que vuelva, que consuma, que lo que decimos en nuestro caso, que consuma el comercio local, que apueste por Pontevedra, por nuestra ciudad, por recuperar la normalidad de la mejor manera posible y bueno, pues nosotros intentaremos responder con la máxima profesionalidad y respeto. As mamparas de Pontelovers son un proxecto piloto composto por 4 unidades. Están fabricadas por Pontevedresa Group. O proxecto abre a posibilidade de adaptación nun futuro a cartas de menús e a diversos tipos de aplicacións digitais nos ámbitos da hostalaría e o comercio local. Con este anagrama de Pontelovers es una tirada piloto, ¿no? De las cuales tenemos fabricadas 4 con este tipo de logo, ¿no? Que tenemos distribuidas en diferentes lugares. Y bueno, sí, para muchos tipos de clientes estamos pues customizando sus logotipos, su identidad corporativa. Pola súa banda, o concelleiro Iván Puente salienta a necesidade de adaptar o sector ás novas necesidades, lembrando que o da hostalaría foi un dos máis castigados dende o inicio da pandemia. Ninguén se lle esquece que un dos sectores que peor o está pasando e que peor o pasou nesta situación que nos tocou vivir é a hostelería, porque é dos sectores que tivo que botar o peche nun primeiro momento, o primeiro prácticamente, e dos que, bueno, pois, froito dos hábitos que temos os clientes nos locais de hostelería, dos que están recuperando a normalidade pois máis paseniñamente tamén, non? E os que máis lles está costando. Por eso creo que é importante que esa colaboración, ese punto de encontro que ao final é o que ten que brindar o Concello de Pontevedra a través de plataformas como Pontelovers, pois poda fructificar en ideas tan fantásticas como esta. O concelleiro fixo un chamamento para que os pontevedreses lembren que o sector da hostalaría precisa nestes momentos da súa axuda, consumo e asistencia.